Ola, benvidos a un novo vídeo de Nubes baixo ti. Eu son Eira e hoxe, como sabedes, é o Día das Letras Galegas. Algún outro ano xa teño feito algún especial polo Día das Letras Galegas e esta era a verdade que me apetecía moito porque, bueno, como xa sabedes, as letras deste ano están dedicadas ao escritor Carballo Calero e eu nesta ocasión o que fixen foi coller e lerme o seu libro Escorpio, así que hoxe veñemos falar deste libro. Bueno, antes quero poñervos un pouco en contexto e falarvos un pouco deste escritor. Primeiro de nada, non son experta en nada e de feito recomendo vos que se queredes saber máis vos metades hoxe polas redes porque estou segura de que van estar cheas de información de xente que realmente controla o que dice e sabe moito. Deste autor foi un pouco polémico que se tardara tanto en dedicarlle unhas letras porque xa morreu en 1990, o sea, que xa lle podrían ter dedicado as letras fai moitísimo tempo. E aparte non é que digas, bueno, hai moitos escritores que xa morreron fai tempo e se lle siguen dedicando agora, pero que justamente este escritor, aparte de ser escritor, tamén investigou e fixo moitísimas cousas importantes pola nosa lingua. De feito, aquí atrás teño un dos seus libros que é a Historia da Literatura Galega, por el, e xa vedes que é bastante extenso. Tamén é un gran referente en todo o que é o movimento reintegracionista porque foi dos primeiros autores que comezou a escribir así e que aparte fixo moitas cousas, investigou moitísimo pola lingua, etc. Aparte, despois acabou sendo profesor de universidade. Bueno, en fin, que é unha persoa moi ilustre e aparte de escritor ten moitísimas máis cualidades e fixo moitísimo pola nosa cultura e pola nosa lingua, así que xa era hora de que lle dedicara unhas letras. Así que, bueno, non vou falar máis del porque xa vos digo que tampouco teño moita idea e non quero meter a pata, pero eso, que vos recomendo que vos metades nas redes de Fundacións de Carballo Calero. Tamén sei que vais ter unha banda enseñada falándonos da súa vida, etc. O sea, que estedes atentos se vos interesa porque están saindo moitísimas cousas interesantes del. Así que, sin máis preámbulos, imos comezar falando deste libro. Antes de nada, o mellor chamamos a atención que é así un pouco sobrio, pero a edición que lin eu non é a edición original ou a edición caportada, sino que pertence a unha colección que fixera SPG de obras ilustres ou obras moi importantes da literatura galega. Entón, por eso é así como máis sobrio, pero deixaremos por aquí agora uns segundiños a portada original, co Escorpio, etc. Así que, bueno, sen máis preámbulos xa imos a centrarnos no que é a novela en sí. Unha novela moi curiosa, a verdade, a mí resultoume moi curiosa de ler, porque, bueno, nunca ler a verdade nada parecido. Primeiro chama a atención o título, no? Escorpio. Escorpio é o alcume que vai levar o noso protagonista. De feito, dáselle este alcume por algo tan curioso como que é o seu signo zodiacal, porque como que na clase, no instituto, se chamaban así. Que é o curioso desta novela? Bueno, é unha especie de novela coral, pero non é exactamente coral, porque eu entendo por novela coral unha novela con moitos narradores que cada un ten o seu peso na historia, non? E, nalgún determinado momento, esas historias como que confluen. Pero neste caso, é verdade que hai moitos narradores moi diferentes, pero non é que cada un teña un peso propio ou sexa un protagonista. Non é que o protagonismo se reparte entre todos, sino que o protagonista é, durante toda a novela, Escorpio. Que é o máis curioso, que Escorpio é a única persoa que nunca nos vai narrar desde o seu punto de vista. Polo tanto, todo o que coñecemos de Escorpio é a través das outras persoas. Isto pode parecer, bueno, vale, non é tan complicado, porque ao final vámoslo ver falar, vámoslo ver interactuar e podemos coñecelo. Pero a cousa é que en todo o libro non hai ningún solo diálogo, sino que todo o que está escrito son monólogos dos propios personaxes, porque o que pasa é que cada capítulo está dedicado a un personaxe, entón cada capítulo non lo rara un personaxe. E ese personaxe, no seu capítulo, non é falarnos da visión que ten de Escorpio, sino que el fai unha reflexión do que é a súa vida nese momento, fálanos de cousas da súa vida e despois menciona algunha cousa en relación a Escorpio ou así, pero como fala de outra persoa calquera, non? Entón é como moi curioso, porque por unha parte o peso está repartido entre moitos puntos diferentes, pero todo se centra cara ao punto principal que é Escorpio. Realmente non chegas a coñecer Escorpio en toda a novela, porque Escorpio preséntase como un personaxe moi distante, moi pechado, nin os seus propios amigos saben moitas veces interpretar que lle está pasando. Entonces tú o que vas coñecendo é como as visións que teñen os seus amigos del, tintadas de que les dicen, bueno, eu creo que pode estar tal, pregúntanse tamén cousas sobre el. Bueno, é como un personaxe moi enigmático porque é como que non se abre a ninguén. E iso tamén che permite a ti crear a túa propia visión a partir do que che van contando os personaxes e da figura que coñeces, empezar a preguntarte tamén por que actúa así, porque realmente nunca cho está contando él. Ti como lector tamén tes un papel moi activo porque estás constantemente buscando explicacións ás cousas que fai. Entón, aparte desto, de todo o rollo de que nunca acabas de coñecelo, e é raro porque o factor de que sexa tan enigmático fai que teñas como máis ganas de saber del e entonces queres todo o rato seguir lendo para coñecer o que os personaxes se van contando, para ir pouco a pouco dibuixando o que é o seu personaxe, non? Como é el. Pero hai outra cousa moi curiosa, que hai un personaxe que se chama Salgueiro que se nos presenta como escritor desta propia obra.
E entonces pareceme moi curioso porque aparte de ser un personaxe máis da vida de Scorpio que nos conta cousas del e que pois é un amigo de seu da universidade, etc., aparte sí que ten varios capítulos simplemente reflexionando sobre a obra que quere facer nun futuro, que sería a obra que estamos lendo, como vai facer cos narradores, por que o fai, etc. Parece unha solución moi curiosa que utiliza o autor para explicar por que está utilizando esa ferramenta e entón pois nos dá todos os motivos, etc. Tamén todas as cameduras de tarro que ten e como lle costa facer a novela, como en algúns momentos quere deixala, etc. Bueno, eso é como a parte máis, como xa vos dixen, formal, pero vamos a centrarnos agora e vou falar un pouco da historia. Esta foi a última novela que publicou en vida Carballo Calero e moitas persoas din que pode ser autobiográfica, porque hai moitas similitudes na vida de Scorpio que poderían coincidir ca vida do propio autor. De feito, por exemplo, o de Scorpio e de que sexa Scorpio, pois xa coincido co autor. E despois tamén estudaron a mesma carreira, estiveron tamén máis ou menos nos mesmos sitios, tiñan o mesmo pensamento político, vivían no mesmo sitio, porque fálasenos de que Scorpio vive en Ferrol. Aparte de contarnos a vida de Scorpio, pois como se leva con seus amigos, etc., tamén sirve para explicarnos como era a sociedade galega nese tempo. Esta obra fala do momento histórico no que estaba a ditadura de Primo de Rivera, fálanos da República e fálanos da Guerra Civil. Entón, estes personaxes viven ese período, primeiro estando na universidade e despois sendo un pouco máis maiores. Entón, que foi un pouco tamén como lle cuadrou a Carballo Calero. Entón, fálanos tamén de como estes personaxes van coñecendo o galeguismo, porque Scorpio é un personaxe que escribe en galego. Tamén se nos tratan moitas veces situacións de sociolingüística. Fálasenos de que Scorpio nos poemas que escribía utilizaba un galego, pero que non era o galego que falaba o seu pai, sino que era un galego que se alexaba totalmente de castellanismos, etc., e que xa buscaba intencionadamente, que isto pois tamén coincide pois coa propia vida do escritor. Tamén se nos fala de como se va metendo na política, porque os compañeros eran republicanos, despois comeza a Guerra Civil e do bando que se alistan, etc., e isto, de novo, volve a cadrar ca vida de Carballo Calero. Sumerxímonos como un personaxe máis nesa xuventude galega e acabamos entendendo pois como eran os procesos que vivían, tanto trato cos profesores, que pensamentos tiñan. Non sei, a verdade é que por ese punto tamén me parece moi interesante e de feito moita xente tamén lle dá valor histórico porque che axuda a coñecer a sociedade galega nese entón. Aparte que tamén ten moitísimas referencias históricas, os personaxes que pertencen a partidos políticos nos seus capítulos tamén falan pois do momento político no que estaban vivindo, de políticos, etc., no? E eso sí que é real na historia. Aparte toda esta inmersión de nomes reais e de personaxes reais que existiron, crea aínda máis esa sensación de realidade. Pode ser un pouco pesada no feito de que todos son monólogos interiores e son moitos personaxes que a min a veces perdíame, porque dicía, buah, e esta chica quen era? E de repente empezas a pensar e dices, vale, esta era que tal? Porque realmente non tes a historia totalmente fiable, sino que vas coñecendo historias a través de testimonios de diferentes persoas, entón nunca tampouco sabes o que é realidade ou o que non, sobre todo o que dicen en relación a Scorpio, non o que dicen en sí mesmos, non? Pues nunca tedes como o fío da verdade que sería se o propio Scorpio de repente aparecerá nun capítulo. De feito, daste conta a necesidade que tes como lector que os personaxes principais ou protagonistas que aparecen nunha novela expliquen como se sinten e a necesidade que tes de entendelos. Porque todo o rato estás buscando a maneira de entendelo, a maneira de coñecelo máis e de feito estás debecendo todo o rato porque haxa un capítulo no que el che conta a súa perspectiva, non? Non vou dicir nada máis porque senón xa vos desvelo toda a novela e iso tampouco é plan. Foi o primeiro libro que lle lín, pero a verdade é que teño ganas de lerlle máis, quedeme con ganas e sobre todo de coñecer máis a súa historia porque o que sei pareceme bastante interesante. Así que nada, que xa non me enrollo máis, deixovos por aquí como sempre as miñas redes sociais que son Nubes Baixo Ti tanto para Twitter como para Instagram. Deixovos por aquí esta boliña para que vos suscribades e por aquí o noso último vídeo por se non o vistes. Un bico enorme sabor a nube.